Muy buenos días, bienvenidos a un nuevo foro de El Correo Gallego, no que os sé. Imos falar do presente e o futuro do noso medio rural, en que situación está, cales son os seus principais problemas, como poñelo en valor, como facer que a xente siga vivindo no rural ou volva a vivir no rural e como protexemos. Falaremos, por tanto, moito dos incendios e da prevención que se está facendo e tamén, por suposto, de como se presenta o futuro do Monte Galego e o futuro do medio rural en xeral. Imos saudar os nosos convidados de hoxe, Manuel Rodríguez, director xeral de Defensa do Monte. Moitos días. Benvidos, grazas por acompañarnos. E Jacobo Feijó Lamas, membro do patronato da Fundación Arume. Jacobo, moi bo día. Bo días. Moitas grazas. E Félix Porto, secretario de Coordinación Sectorial de Unións Agrarias. Que tal, Félix? Moi bo día. Bueno, benvidos os tres para falar dun tema do que sei que saben vostedes moito. Eu quixera pedirlle, se lles parece, para empezar, un diagnóstico de cal é a situación xeral do noso medio rural e do noso monte, do Monte Galego. En que momento está o Monte Galego, Manuel? Uf, un titular é difícil. Está nunha situación, digamos, quizá Jacobo de Sucho pode completar ben, pero eu penso que, de un xeito máis evidente, ten dous prismas de ver. Temos o monte máis productor de madeira da historia, nunca se produxeron tantas toneladas de madeira en Galicia como nestes últimos anos. O sea, a acadar prácticamente o 50% de producción de madeira de España que se produce na nosa comunidade autónoma son cifras de récord. E temos, por lo tanto, o monte máis productivo de toda a península. Pero tamén temos, según que partes del territorio, porque falar de Galicia en xeral é difícil, porque ten realidades moi diferentes de norte a sur e de este a oeste. Tamén temos unha materialización evidente das antiguas terras agrarias, podemos considerar forestal, que requieren de intervencións de medio e largo plazo, porque evidentemente orixina máis alá de que sea un ecosistema como calquer outro, orixina tamén problemas de cara á loita contra o lume, máis alá da superficie arbolada tradicional. Entón, estamos nesa disyuntiva, non? Ter o monte máis productivo dos últimos anos, pero tamén un monte que ten unha biomasa que hai que xestionar dun xeito tamén evidente, porque senón se origina un problema obvio de virulencia do lume que temos en Galicia. Así que hai potencialidades moitas, pero retos tamén grandes, non? O reto dos incendios de como prevílos. Jacobo, seu diagnóstico coincide con o director xeral? Nas grandes líneas, sí, porque é unha realidade moi potente a día de hoxe, o noso sector forestal, o noso monte. Producimos un poquinho máis da mitad da madeira de toda España, con apenas 8% da superficie forestal nacional. Inda así, temos unhas potencialidades que non estamos aproveitando, nas que temos que traballar. Por exemplo, no tema o noso monte, basicamente, desde o último inventario forestal, que xa temos os datos, a distribución dos grupos de especies, máis ou menos o eucalipto e os piñeiros están equilibrados, temos máis especies frondosas das que esperábamos en superficie, pero, por exemplo, nas especies frondosas estamos aproveitando apenas o 5% do que podíamos aproveitar nas cortas, co cual aí temos unha gran potencialidade e unha gran área de traballo. E despois temos que traballar moitísimo no tema fitosanitario, porque isto do cambio climático está sendo unha realidade, cada vez hai máis doenzas no monte, máis plagas, máis enfermedades. Un exemplo pode ser o que pasou esta campaña coa castaña. Entón, e que leva 6 anos incluso con problemas. Entón, o monte, como resumen, en Galicia é unha gran realidade, porque producimos esa mitad da madeira de toda España, pero temos todavía moitas potencialidades nas que traballar e temos moitos riscos e amenazas que temos que saber traballar para anticiparnos a eles. E entre ellos tamén vai estar o lume, claro. Bueno, pois xa en diferentes cuestións iremos falando pormenorizadamente de cada unha delas. Primeiro, diagnóstico que fai Félix Porto. Pois mira, estando de acordo con que comentaba Jacobo e que comentaba o director, xusto antes de entrar, precisamente o director trasladaba algo que é unha realidade, é dicir, hai que evitar facer demagoxe determinados temas e empezar a traballar todos xuntos para solucionar problemas. E cando se fala de situación de monte, se fala de ordenación do suelo, e cando se fala de ordenación, se fala non se pode falar aisladamente do monte. Por que? Porque todo o que está sucedendo no rural temos que tratarlo como un todo, e dentro dese todo ten que estar a parte forestal.
É dicir, non sería entendible traballar en contra do lume se non tuviéramos en conta que é fundamental traballar en evitar este despoblamento que estamos sufrindo. Galicia ten 32.000 núcleos de población, 2.000 non hai habitantes, deses 32.000, casi 13.000 núcleos de población teñen menos de 10 habitantes, e máis do 50% dos habitantes deses 13.000 núcleos de población teñen máis de 65 anos. Que é o que estou dicindo con isto? Que é fundamental a loita contra o lume, independentemente de que vemos cale, como está evolucionando o lume, menos superficie queimada, menos lume, por lo tanto, hai eficiencia no que son os servicios, nos encontramos tamén con outra problemática, é dicir, que cando hai situacións extremas climáticas é prácticamente imposible, por moitos cartos que se invirtan, parar esos incendios. Por lo tanto, é fundamental que exista o que é a protección que ofrece a profesionalización da agricultura, os gandeiros, a labor que fan de tratamento precisamente de evitar esa continuidade no forestal para que evitar eso e ese lume, e sobre todo ver como podemos rejuvenecer a nosa población no rural, ver como podemos facer atractivo pola vía dos servicios, pola vía de como prestamos e buscamos a fórmula para asentar o que se está marchando mayoritariamente do rural, que son os xoves, por desgracia, para todos nós, e como facemos o que é fundamental, poñer en valor as explotacións, facelas rendibles económicamente, buscar que esa sostenibilidade a que estamos falando e que enchemos a boca por toda a normativa que nos implantan desde a Unión Europea, como facemos de algún xeito que non impacte económicamente de forma negativa nas explotacións, e, bueno, hai que falar de moitas cuestións que afectan directamente ao forestal para poder ver e buscar esa sostenibilidade, esa rendabilidade das explotacións, e evitar ese abandono que se está producindo, que automáticamente significa lume. E o vemos en provincias como Ourense, é dicir, onde o despoblamento, por desgracia, por moitos medios que se invirtan, ás veces é prácticamente imposible parar determinados lumes cando a situación climatolóxica é adversa. E en ese sentido, é un esforzo que temos que facer entre nós, é dicir, e entre todos nós, entre as administracións, obviamente, pero tamén desde a responsabilidade do sector productor. Ontem tínhamos un consello agrario, falábamos das cuestións que afectan, e nos corresponsabilizamos con a administración en determinadas decisións que, aunque poden ser duras, pero que temos que participar necesariamente para que haya salidas a problemas que se nos plantexan todos os días. Como, por exemplo? Pois, as enfermedades que están aparecendo no día a día, onde falábamos deles, a EHE, é dicir, a enfermedade hemorráxica epizootica, onde están aparecendo brotes e onde non hai vacina, e, polo tanto, nos enfrentamos a un novo problema, é dicir, que hai que acotar a corto plazo, porque eso sumado á subida de costes de producción, a amenaza que temos de caídas de precio nos distintos produtos, en leite, pero en carne que non damos recuperar, pois vai a significar un duro golpe ás explotacións. E do que estamos falando é de que necesariamente ten que haber un relevo xeracional, de que temos que facer un atractivo máis e darlle unha volta de tuerca a todo isto para que os xoves se queden no medio rural, para que vean que realmente hai posibilidades económicamente de ter unos ingresos que les permita vivir dignamente do seu traballo, pero ao mesmo tempo apostar por unha serie de servizos que teñen que ir en paralelo, e é certo. É dicir, se temos o 80% do territorio neste país, en España, que ten o 20% da población, é certo que os políticos van a ter pouca sensibilidade con ese 20% da población, pero que temos que facer, porque o que hai que empezar a valorar é que a sociedade se empeza a dar conta do valor real que ten o medio rural neste país, e non só o forestal, son as producións agrogandeiras, é a situación do medio rural, é dicir, a ganadería e a agricultura familiar, que é o que estamos perdendo en moitos casos polas exigencias de normativa que se están imponendo e que fan que desaparezcan miles de explotacións, e que estamos facendo unha labor, unha función fundamental no medio rural, que era manter esas franxas, porque ahora, por moito que obliguemos e que legislemos para que limpien esas persoas, estamos falando que o 70% está por arriba dos 65 anos, con unhas pensións que son as máis baixas de toda España, porque son as do régimen especial agrario, resulta que non teñen capacidade económica para afrontar a limpieza desas franxas, que é fundamental facela, nin poden, en moitos casos, porque unha persona con 70, con 80 anos vai a ter dificultades para físicamente afrontar ese tipo de traballos, pois, lógicamente, podemos legislar en ese sentido, e podemos, pero tenemos que darle solucións a este tipo de cuestións de forma razonable, coherente, e sobre todo que non suponha esforzos imposibles de asumir. Efectivamente, queremos aldeas vivas, aldeas con xente. Queremos aldeas vivas, aldeas con xente, non aldeas con nenos,
aldeas onde a xente poida vivir e traballar. Entendo que é a prioridade de todos tamén da administración, non, Manuel? Creo que as claves de unhas ben Félix, non? Se eu posso estar o 99% de acordo con matiz, pero vou agora a matiz. Non se trata solamente de que a xente viva no rural. Sempre estamos con isto, non é importante a preposición, sino subyace no que dixo Félix, non? Que viva do rural, que viva, que non pode estar a terra sen traballar, a terra, porque non sempre está vinculado ao despoboamento. É un aforismo que usamos, entendo, como sinónimo de abandono. Pero non vai vinculado necesariamente á densidade de población. O sea, as comarcas con menos densidade de población, ou as provincias con menos densidade de población de España, son Soria e Teruel. Malamente pasan 2,9 habitantes por kilómetro cuadrado. Soria, meseta castellana, 1000 metros de altura, pinares inmensos, e non arde. Por que? Porque está xestionado. Non está abandonado. Non hai población, hai pouca población, pero non está abandonado. O problema é que en Galicia, en xeral, o despoboamento, entre comillas, vai vinculado co abandono das terras. Outro régimen agrario ou de explotación tamén no caso do monte. Ese é o problema singular que temos aquí no noroeste. Que Ourense, a provincia que todos sabemos que máis arde, o 50% do lume da superficie queimada nos últimos 10 anos en esa provincia, ten unha densidade pues, por riba dos 40 habitantes por kilómetro cuadrado. E pese a que seña unha provincia con menos población que o resto de Galicia, segue tendo unha población superior aos 300.000 habitantes. Pero temos problemas evidentes de lume nesa provincia. Máis alá de outros factores, como a intencionalidade evidente, sobre todo según que comarcas. Como di Félix, Ourense tivo moi población hai 20 ou 30 anos que hoxe, e ardía bastante máis, con bastante máis población que a que ten agora. Pero os lumes non eran grandes, porque esa discontinuidade da que falaba, ese bombeiro forestal de prevención era o gandeiro, era o agricultor, era o que facía esa discontinuidade no territorio porque estaba o terreno traballado, ben sea no monte ou sea nos labradeiros. En caso de que fose no monte, pues, evidentemente o lume xa paraba o chegar aos prados, ás casas, ás aldeas, porque tiñan esas devasas naturais traballadas pola xente, polos agricultores e gandeiros da zona. Eso é o factor diferencial do noroeste, non é solamente galego, pero sí en xeral de todo o noroeste, que o despoblamento vai vinculado ao abandono das explotacións. Non hai unha sucesión desa explotación que colla outro agricultor, outro gandeiro, e que faga que a terra este traballada, como pode pasar noutros puntos de España. Ese é o principal problema, porque non ten unha fácil solución nun corto plazo. Porque ven de moi longe, séculos anteriores, a tenencia da propiedade aquí en Galicia, e en xeral, cando o agricultor abandona a finca, as terras que están en propiedade, pasan a regímenes en moitos casos de proindiviso, e é moi difícil que agricultores da comarca adquiran ou collan en calquer tipo de régimen esas terras para poderlas traballar. Eso fai que haxe unha inmobilidade do mercado de terra agraria en Galicia, unido a outros factores bastante complexos, fan que o efecto é o que comenta Félix, que evidentemente, sen ser estrictamente así, que o despoboamento en Galicia vai asociado ao abandono da terra. A terra é un medio de producción. Nun país occidental non se pode permitir ningún país ter terra que non este producindo ou que non este xestionada. Non todo é producir, hai espacios naturais, hai outras vocacións no territorio, pero todos teñen que estar xestionados. A falta de xestión, como sinónimo de abandono, é o que provoca non que haxe máis lumes, pero sí que estos sean máis virulentos. E aí, cando empezamos a ter un problema, como di Félix, que xa non é un problema de sumar números en canto a recursos de extinción, senón de que son lumes que se convirten en inxestionables. E, evidentemente, o cambio climático, que tamén é un factor, como ben dixo él, para outros fenómenos, como son as distintas pragas, enfermedades, enseña que afecten a gandería ou a calquera outro tipo de agricultura, ou afecta, evidentemente, as condicións máis extremas. O vimos outro día en outubro no lume de Trabada, o vimos este ano en marzo no lume de Valeira, o vimos ano pasado cos lumes de Caurel, con fenómenos de lume que nunca foron vistos en Galicia. Non é, sei que todo o mundo pensamos sempre igual, non? Cando hai unha ignición, non? As hectáreas queimadas, etc. O que máis asusta dos últimos tempos non é iso, é o meu punto de vista. Se queres parcial, é moi parcial. Senón o tipo de fenómeno que vivimos ano pasado. Lumes convectivos nunca tivemos en Galicia. O fenómeno convectivo na Península Ibérica, a primeira vez máis destacada que podemos apreciar todos, foi en Pedrogao no ano 17. Eu estuve nese lume, eu recoñezo cando estábamos ali,
Nunca na vida pensei que vivamos un tipo de lume como ese en Galicia. ¿No? É lume como outro, verdad? Sí, é unha chama, bota fume, pero non é igual. Eso é, evidentemente, un fenómeno da atmosfera que antes non tiñamos aquí, un fenómeno tamén climático. Ese fenómeno de mesoscala que tivemos en Galicia. Hai rayos en Galicia? Claro que hai rayos en Galicia. Sempre houve tormentas e sempre houve rayos. Pero a escala do ano pasado, ese fenómeno non o vivimos nunca, acompañado de esas condicións. O que vou? É que decir que a situación está cambiando. Non é solamente contar lumen, non solamente contar hectáreas, non solamente contar, como ven di Félix, insisto, non é por citarlo continuamente, porque a súa intervención, a verdad que suscribo hasta as comas, é que o rural está cambiando. Temos que tomar decisións estruturais, non só coyunturais. Decisións estruturais que afectan a propiedade, de algún xeito. A nosa propiedade, a noso xeito de estar no territorio. Esas 30.000 núcleos de población que falaba él, nun país de propietarios, terían que estar xestionados polos seus propietarios. Pero, efectivamente, hai unha realidade que é complexa e que é terca. Que esa terceira idade que está moitas veces vivindo nas aldeas non pode asumir esa xestión se non ten unha actividade productiva. Non é real. Podemos legislar, pero hai que tomar outra serie de medidas estruturales que afectan a esa titularidade. Eso é xestión de territorio. E figuras como a que ven, bueno, nas normativas recentes sobre mobilidade de terras agrarias van nesa línea. E temos que facer un esforzo colectivo en toda Galicia, colectivo de todos nós, de todas as administracións, de todos os propietarios, de todos os titulares de terra en Galicia, para asumir que a xestión da terra é un deber inexcusable. E se non a pode facer o seu titular, evidentemente, ten que facela outro, ou outra administración. Pero ata que punto estamos dispostos os galegos que unha sociedade cada vez máis urbana tome decisións sobre o que pasa fora desa sociedade urbana e que afecta tamén os impostos da sociedade urbana para inversións fora dos intereses desa sociedade votante que é cada vez máis urbana. Son decisións de medio e largo plazo que quizá hai que explicar, nos falta mellor máis pedagogía, pero que temos que afrontar. Na próxima xeración temos que afrontalo. Como mínimo, necesita seguramente, Jacobo, un cambio de chip, non? Creo que colectivo, que non sei se xa demos ou aínda non, pero parece difícil, non? Que renunciemos a eso que creemos que é noso, que foi dos nosos antepasados. Non sei como ver o que se está aportando, que son moitas cousas, porque salen moitos temas distintos, pero sobre esa necesidade de tomar decisións e colectivas, da que falaba o director xeral e da que falaba Félix Porto, que opina? Sí, é que temos unha realidade moi complexa. Galicia ten máis de 30.000 núcleos de población rural, que iso é unha situación que non ten comparación con ninguna outra zona de España. E incluso hai catalogados 10.000 castros prerromanos. Quere decir que Galicia, desde antes dos romanos, xa tiña unha ocupación do territorio moi intensiva. Era un asentamento poblacional cada 300 hectáreas. Entón, Galicia sempre estuvo xestionada moi, moi intensivamente polo ser humano. E a día de hoxe temos unha propiedade da terra que é complexísima. Pensemos que únicamente as 85.000 hectáreas das franjas de seguridade que están declaradas, as parcelas de tamaño medio son de 600 metros cuadrados, un millón e medio de parcelas solo as que están ao redor dos núcleos de población. Imaginemos o esforzo simplemente administrativo para comunicar a esa xente. En caso de localizar a todos os propietarios, efectivamente, porque están localizados, ¿no? Porque non están. E temos que pensar que no sector forestal, por exemplo, temos dous tipos de propiedades. Un son os montes veciñales de Mancomún, que teñen unhas 200 hectáreas de superficie media. Aí non hai problema de minifundismo. Pero despois temos as propiedades particulares. As propiedades particulares veñen sendo 2 hectáreas por propietario, pero divididas en 9 parcelas físicamente separadas. Claro, todo isto é unha enorme complexidade, pero ainda así, desas parcelas, desas microparcelas forestales, está salindo 80% da madeira de Galicia, porque son moito máis productivas que os montes veciñais. É dicir, ainda así, desas microparcelas está salindo 40% da madeira de toda España. Entón, bueno, as cifras impresionan, ¿eh? Sí, non, as cifras impresionan, e ainda así, do que temos plantado, estamos todavía por baixo do que podemos aproveitar, porque podíamos ser todavía moito máis eficientes no monte que temos xa plantado, e ademais podíamos pues ganar superficie que ahora mismo pues non está aproveitada, ¿no? Temos 600.000 hectáreas que ahora mismo son forestales pero que non teñen un aproveitamento, e temos esas prácticamente 600.000 hectáreas de frondosas
que están aportando únicamente un 5% das cortas de madeira. O sea, que aparte de ter un valor medioambiental que teñen, temos que ser quen de conseguir que teñan tamén un valor económico de aproveitamento. Entonces vemos que temos aí un montón de retos, pero tamén un montón de posibilidades e que non partimos de cero. E despois, respecto ao que sería xa máis agrario, nós no sector forestal temos moi claro que para ter esa protección contra o lume que estamos buscando necesitamos que haxa agricultores e gandeiros en activo, porque ao final no territorio os prados, os cultivos, os pastos, as terras de labor son o mellor cortalumes natural que hai e impiden a extensión das zonas de abandono, de grandes zonas forestales de matorral continuas, aíslan zonas e nos permite que en caso de que haxa un incendio, sobre todo se hai unha situación de risco por condicións climáticas que se abre unha ventana de oportunidade para lumes catastróficos, como nos pudo pasar co ciclón Ofelia, pois que o territorio este estruturalmente defendido, non? A parte da propia xestión forestal, unha xestión axeitada do medio rural nos vai proteger o monte. Entón, temos aí toda unha serie de campos no que o mellor ameaza, como se dixo aquí, o abandono é o maior enemigo do sector agrario e do sector forestal, e temos que ser quen de detectar os factores estruturales que nos están xerando ese abandono, que nos están impedindo ser eficaces en revertilo e empezar a tomar medidas desde todos os ámbitos, desde aí, medidas fiscales, medidas desta política e medidas administrativas. Bueno, salen moitas cousas, pero por ir un pouco parcelando as cousas que se comentaron, o certo é que hai moito abandono, pero hai que facer un labor de prevención co que temos, non? E ese labor ten que ser diario. Entendo que é unha das obsesións, por exemplo, do seu departamento, Manuel, esa labor de prevención dos incendios co escenario que temos todos os días do ano. Bueno, pero estábamos a falar deso, no fondo. O que pasa é que posiblemente moitos temos, bueno, moitos non, por iso que nesta, os que estamos aquí sentados non, pero será a sociedade, non, que percibe que é prevención, pois, por decirlo así, un xeito coloquial, pois un fulano desbrozando no monte. O sea, eso é algo máis que eso, que, bueno, estamos a falar do mismo, é dicir, prevención é ter o territorio estruturado e xestionado. Esa é a principal ferramenta. Se fai máis prevención un gandeiro en Galicia que ninguna máquina de desbroce que podamos ter no monte. E despois, o que ten que estar, evidentemente, son as ferramentas preventivas, as infraestructuras preventivas obvias, os cortalumes, os puntos de auga, é dicir, as devasas todas que temos no territorio, cuidadas e atendidas. Que non deixan de ser unha rede complementaria do mismo concepto que discontinuidade no territorio. Pero si o que pretendemos como sociedade entender como prevención que un tractor ou un señor cunha desbrozadora no monte desbrozando e pensamos xestionar así 2 millóns de hectáreas no territorio, en Galicia temos, ademais dun estereotipo, un problema. Primeiro o estereotipo temos e pois o problema, porque iso non é o xeito de xestión. O monte ten que estar xestionado, o monte productivo xestionado. Non é que non arda, é que é máis difícil que teña un incendio virulento. Son os lumes que salen en monte xestionado son máis fáciles de apagar, por decirlo un xeito tamén coloquial. Pero o fundamental é tener un territorio cuartelado, un territorio con discontinuidades, que fan que o propio lume, cando surga, que van surgir, non todos os lumes son intencionados, hai lumes por rayo, hai lumes por accidentes, por un coche arde o borde dunha carretera ou porque cae unha liña eléctrica. Lumes vai a seguir vendo, que se trata de poder chegar rápido a eles e apagarlo rápido, é que ese lume, por as condicións meteo que teña no momento, topográficas ou de combustible, non o das atallado no primeiro momento, non se faga grande polas propias condicións. Ese concepto de prevención é un concepto estructural de país. E compete non solamente a unha administración forestal ou a unha administración medioambiental, que non digo que non, tamén, senón a todos os actores que están no país. Temos un país complexo que está no territorio en 30.000, como di Jacobo, en 30.000 núcleos, con 313 concellos, coas súas competencias, cos particulares, coas súas competencias, cos montes veciñales, coas súas. É un país onde non hai naide que non teña responsabilidades en xestión do territorio. Entón, se entendemos a prevención con ese estereotipo de ese tractor, ese, perdón, fulano, desbrozando no monte, solamente como que eso é prevención, e todos os demais somos actores que circulamos polo territorio sin ningún tipo de responsabilidad, temos un problema. Cando é un tema, reitero, non de escapismo dunha administración, ou polo menos do que fala, senón dunha corresponsabilidade en xestión do territorio, porque Galicia ten esa verdadeira anomalía que describía Jacobo.
que saben desde a época prerromana que é o xeito de ocupación dese territorio. Non vivimos en núcleos grandes aillados dos demais, como pode ser en Castilla ou en gran parte de Europa. Vivimos o xeito de ocupar o territorio en forma de traballalo durante moitos séculos foi moi espallado a través das nosas aldeas, a través das nosas pequenas vilas, 30.000 núcleos. Eso fai que esa tenencia da propiedade, ese fai que o teñamos aquí hoxendía, no século XXI, cobertanza de séculos anteriores. Entón, eso non se xestiona simplemente desde o estereotipo, se xestiona desde unha multicompetencia. Eso é o que é máis difícil de engranar, tamén xo recoñezo, non é fácil engranar eso. É moi difícil tamén facerlle unha mentalidade de ese país de propietarios, que fundamentalmente é urbano. Porque os propietarios xa non residen na aldea, os heredeiros deses propietarios están en Coruña, están en Santiago, están en Vigo, están en calquera das vilas grandes ou nas cidades. E saben que teñen por aí unha terra. Pero evidentemente costa, e desde a sanción, como decía Félix antes, ou desde a coerción, a posible medidas coercitivas que se poden tomar desde a administración, de recordarlle a súa obriga que a ten de xestionar o territorio, pois evidentemente non é fácil. E tamén vai na nosa propia nos con o propio ADN, non? Parece que coas fincas rústicas non temos as mesmas obrigas en xeral que con outro tipo de bens. A nadie se lle ocurre pensar que ten o coche aparcado en frente da súa casa sin a ITV pasada, sin o seguro, posiblemente nadie o ten que recordar, verdad? Pero, sin embargo, se teñe unha propiedade rústica abandonada sin atención, pois parece que non é algo pois grave, non? É grave, evidentemente, porque hoxe en día, quizá hai 20 anos, 30 anos, non, pero hoxe en día eso sí que pode afectar a vida dos teus veciños e a seguranza das nosas aldeas. Pero é un tema complexo, polo que ben dixo Félix antes, porque non só desde a sanción, que tamén, se non queda máis remedio, pero senón desde un diagnóstico correcto do territorio e un cambios estructurales, insisto, non coyunturales, elevará unha xeración, chegará ali de que como comunidade autónoma, como nos queramos ver, temos que cambiar a mentalidades e políticas estruturales de país. Eso se teño ben claro. Cambio de mentalidade e implicación de todos tamén das organizacións sindicais, Félix. Bueno, nos levamos anos, é dicir, eu por eso cando empecé a intervención do decía, é dicir, falar de xestión forestal é falar de xestión no medio rural, é falar de ordenación do conxunto do medio rural. É dicir, é impensable independizar ou poder xestionar o mundo forestal sin ter en conta o medio rural. Por que? Bueno, pues, en Galicia temos en estes momentos 5.700 explotacións de leite, é dicir, 350 menos que hai un ano ahora mismo, pero temos 30.000 menos que hai 20 anos. É dicir, en leite temos 20.000 explotacións, das 20.000, en carne, perdón, temos 20.000 explotacións. 10.000 desas 20.000 teñen menos de 10 animais. Cada vez que desaparece unha explotación agrogandeira, desaparece un propietario que estaba gestionando biomasa no monte e, por lo tanto, se produce abandono tamén. É dicir, o nexo de unión é clarísimo e, por lo tanto, hai que empezar a pensar que é fundamental que instrumentos que se puseron en marcha e que nos aplaudimos desde as organizacións agrarias, o Banco de Terras, a Lei de Movilidade de Terras Agrarias, é dicir, que é certo que teñen determinados hándicaps, porque precisamente en terras ou en zonas onde as producións hai unha alta concentración de explotacións e que son explotacións que están ben dimensionadas, que son económicamente viables, que teñen relevo generacional, suele ser as zonas onde ese territorio está ben gestionado, xa, e onde prácticamente non sobra ningún terreno, ninguna superficie agraria útil. En Galicia temos 900.000 hectáreas de superficie agraria útil, un porcentaje dos máis grandes de toda España. Temos 300.000 hectáreas todavía, 300.000 hectáreas todavía, que están sin gestión, sin gestionar, e que se poden poñer en producción. Dice, o que tenemos que facer é atractivo o medio rural. Primeiro, para que haxe relevo generacional. Segundo, para evitar a despoblación do medio rural. Que desaparezcan, que sigan desaparecendo núcleos de población no medio rural. Para que esas explotacións sean viables. E para eso necesitamos dimensionalas, non só económicamente, territorialmente. É dicir, o 60% dos gastos, dos costes dunha explotación en leite, nestes momentos, é a alimentación. Por tanto, se se incrementa a base territorial desa explotación, vamos a conseguir, independentemente de que é certo de que os costes de producción se estén incrementando e que os precios do leite están baixando, podemos rentabilizar. Por tanto, iniciativas como a que se vai a poner en marcha como
programa piloto donde se va a apostar con 2 millóns de euros, escaso, é certo, pero bueno, vamos a ver cales son os resultados para poner en marcha ese tipo de gestión, es decir, donde gandeiros deste país van a utilizar como desbrozadora natural en os montes de noso país os animais. Ese traballo que xa están facendo, que xa están facendo en moitos sitios, xa se está facendo, como vamos a conseguir que eso sea, ademais de incrementar o valor das propias explotacións, sirva para minorar o coste do que nos supón apagar lume, os gastos que estamos tendo para apagar os lumes cada ano e incendios forestais. Por lo tanto, falar de xestión forestal é un tema que é indisoluble con respecto á ordenación do territorio e con respecto a que o medio rural se activen determinados mecanismos que eu creo que empezamos a estar de acordo todos e ver como facer, sendo conscientes, obviamente, que hai unha limitación de recursos e que, por tanto, temos que optimizar e ver como utilizamos esos recursos públicos para que vayan directamente ao foco do problema. Sí, eu creo que a prevención temos que entender en tres niveles. Primeiro, o nivel territorial, que é onde ten ese papel a agricultura e a ganadería, establecendo zonas de discontinuidade que non te van a arder, ou onde vai ser moi fácil atallar un lume, se dá, e iso nos evitaría escenarios como o que pasou en Portugal, cando foi o ciclón Ofelia, cubo lumes de 120 km de longitude e 20 km de frente. Como se empeza a arder en Sinzo de Limia e en Vigo e termina en Sinzo de Limia, un frente de 20 km. Se temos prados, cultivos, terras de labor, vai ser máis difícil que en unhas condicións climáticas extremas teñamos un escenario como ese, que é algo que, ademais, en Portugal tomaron boa nota e están intentando traballar nese sentido. Entón, primer nivel, protección territorial. O segundo nivel sería actuacións dentro do propio monte, actuacións forestais. Aí a prevención ten que ser en actuar sobre as masas forestales para que teñan unha densidade adecuada, unha carga de combustible adecuada, para que sea máis probable que un lume que se tenecia no chan pase a ser lume de copas. Eso implica selvicultura e implica tamén dentro do monte ter os cortalumes preparados, aceitados, ter pistas, ter puntos de auga, ter sistemas para que, se se dá un lume, podan chegar rapidamente as carrocetas, os medios de extinción rapidamente o monte e liñas onde apoiarse para un combate indirecto. Ese sería o segundo nivel, medidas forestales dentro do monte. E despois distinguiría o que estamos falando, a defensa dos núcleos de población, desos 30.000 núcleos, desas 85.000 hectáreas. Por que estamos falando deso, de que é necesario facer eses desbroces, cando antes non se necesitaba, hai 50, 60 anos? Porque antes había unha actividade ao redor das casas, con hortas, con gando doméstico, que xa controlaba perfectamente o combustible. Era un sistema natural de defensa dos núcleos. Na medida en que esa actividade se abandona e se matorraliza o que antes eran prados, cultivos, onde estaban esas ovellas, volve o combustible e entón é cando necesitamos tomar medidas extraordinarias e legales para garantizar que eso se desbroza. Entón, aí, neste tercer nivel de protección, creo que temos que traballar para que eses terrenos que están ao redor das casas recuperen unha lógica productiva. E aí sería moi importante, pois, por exemplo, a agricultura e a ganadería a tempo parcial, que é algo que está desaparecendo na práctica, non só pola edad das persoas, que tamén, sino tamén polas cargas burocráticas que xa nos estamos pasando. Creo que a Unión Europea ten que facer unha reflexión de toda a normativa, como vai escalando e vai baixando hacia os países e hacia as regións, porque todo este mundo digital viño cunha promesa de simplificación e estamos vendo que non, que cada vez maior carga burocrática, maiores problemas. Ter 6-7 ovellas ou dos vacas, que moita xente no rural era algo moi común nas familias, e que hacían un labor extraordinario, ao redor das casas, mantendo 1, 2, 3 hectáreas de protección. Esos temos que ser quen de crear as condicións para que eso se poda recuperar, para que poda haber esa actividade. E a donde non nos chegue eso, entonces sí, xa habrá que utilizar a legislación e forzar os desbroces. Pero se tivéramos resolta esa parte, defenderíamos os núcleos. Entonces, protección territorial, papel insustituible da agricultura e da gandería, dentro do monte, investimentos preventivos, de silvicultura preventiva, que ademais melloraría na calidad da madeira, e xa no terceiro nivel, protección dos núcleos, recuperar esa naturaleza productiva, esa vocación productiva dos terrenos que hai de alrededor con agricultura e gandería a tempo parcial. Eu estaba escoitando a Xacobo, non só
compartir o 100% que estaba trasladando, sino que me estaba viendo a memoria. Ojalá fuera solo un problema de las pequeñas explotaciones, que obviamente una de las consecuencias de que desaparezcan las exigencias que se están poniendo en vigor desde la Unión Europea fundamentalmente, que va en cascada y que por lo tanto nos obligan a hacer determinadas cuestiones. Pero el problema de la digitalización lo tenemos con todas las explotaciones y por lo tanto es una carga nueva, no solo económica, sino una carga de trabajo, pero no solo eso, sino todas as obligacións burocrático-administrativas que nos están imponiendo desde Bruselas, que ao final se duplican incluso o veterinario oficial que hai que ter ahora en cada explotación, o veterinario, me quero decir, de explotación, é dicir, cando xa hai veterinarios que fan perfectamente, poden facer perfectamente o papel desta nova figura que aparece no campo, é dicir, falamos de digitalización cando temos unha importantes zonas do rural, donde ni siquiera hai cobertura de telefonía móvil, xa non falemos de internet, donde a avanzada edad en moitos casos vai a poder ser ou poner en dificultades para que sea unha realidade esa digitalización, é dicir, a comunicación con algunhas administracións que son imposibles, pero dado fundamentalmente esa edad, a falta de conocimientos e a falta de posibilidades en moitas zonas porque non hai cobertura, non? E por tanto, exigencias que notar, pero non solo eso, exigencias en fitosanitarios, prohibiciones, exigencias en materia de bienestar animal, de sanidad animal, é dicir, son unha serie de consideraciones que tendo en conta o que fan é burocratizar excesivamente explotaciones, cargar de traballo innecesario explotaciones, porque en moitos casos se duplica ese tipo de información e o que fai é que se incrementen os costes de producción que non se poden ben compensados pola vía de precios e que fan que desaparezcan explotacións. A realidade está aí todos os días, o gestionamos con a cantidad ingente de obligacións que hai que cubrir e que non hai forma humana de minorar no medio rural, sino que todos os días simplemente alguna nova exigencia por parte de alguna administración, e por tanto é fundamental a coordinación e as exigencias racionales e razonables daquelas cuestións que hai que poñer en marcha, porque supone unha garantía sanitaria, unha garantía para o consumidor, e que aí non se oponga absolutamente nadie, pero aquelas que suponen costes e que non ten ningún beneficio para ninguna parte, non son entendibles nin justificables, máis que para conseguir o que explicaba moi ben Xacobo, que desaparecen as explotacións pequenas, que obviamente non van a subir. Sí, que a xente tire a toalla, non? Que diga, isto é demasiado difícil, non? Non teño que me bote unha man para facer todo isto, non? Falamos de trabas que nos pon fundamentalmente Bruxelas, entendo, non? Sí, a maior parte das exigencias nos veñen da Unión Europea e despois hai interpretacións que as fan máis restrictivas por parte do Ministerio ou menos, pero por desgracia mayoritariamente se fan máis restrictivas e en Galicia obviamente pues, hai que obligar ao cumplimento e aqueles que teñen as competencias para legislar en determinadas teñen que ir en esa dirección. Bueno, pois pues é un problema máis, non? Que sumar os que xa temos. Falábamos antes dos retos que non son coyunturales, que son estruturales, evidentemente. Se xa a estrutura poblacional, a estrutura do territorio é complexa, e engadimos tamén trabas, neste caso tamén estruturales, porque son de normativas a nivel comunitario, que poden ser válidas para máis partes do territorio de Europa, pero que evidentemente na peculiaridade, vamos a decirlo así, deste noroeste noso, pois evidentemente engadem outra complexidade estrutural máis as que xa temos. O cal, como acaba de decir Félix, sobre todo para, tamén mencionaba Jacobo antes, ¿no? Esa agricultura a tempo parcial que era moi nosa, esa pequena explotación que era tamén non solamente un medio productivo do país, ¿no? Sino ese medio de xestión do territorio, desas aldeas, se abocamos a esa desaparición ou ese tipo de política estrutural europea favorece, vamos a decir, usar un verbo máis amable. Esa desaparición, pois, temos outro problema engadido a ese problema estructural. Todo o que teña o que veña para quedarse engade un problema que dificilmente desde a propia comunidade autónoma ten a maño. Antes falábamos dun cambio de mentalidade, de cambio de chip que necesitamos para, bueno, pues, implicarnos todos na xestión do noso medio rural. Que se pode facer na práctica? Falábamos antes de sancións, por exemplo. Esa é a nai do año, non? Esa é a nai do año. Pois é que non hai unha solución, é que falábamos tamén antes fora, decía Félix, non? O sea, os problemas complexos non teñen solucións simples, teñen solucións complexas, evidentemente, pois cambio de mentalidade do noso territorio, da nosa población, facer pedagogía da coparticipación da sociedade galega na xestión do seu territorio. Para claro, empezar, por exemplo. Claro.
Evidentemente, aumentar a parte da administración que ten que facer esa pedagogía en mentalizarnos de que se non chegamos a mentalizar, insisto co verbo, aos nosos cociudadanos, temos un problema de difícil solución. A vía sancionadora, home, se non che queda outra, claro, non te queda outra. Somos a administración, temos que facer cumplir norma, sobre todo cando a ausencia de ese cumplimento provocan peligros no territorio. Ter uns servicios de extinción tamén, porque evidentemente non todo é prevención, temos que ter servicios de extinción ágiles, eficaces e profesionalizados. Sempre poño este exemplo, o sea, por moito que falemos da sanidade, nadie renuncia á saúde pública, non? É dicir, son dúas políticas diferentes. A de saúde pública, nos poñemos vacunas, temos profilaxis, temos unha cultura xa de saúde pública que é importantísimo, pero non renunciamos aos quirófanos, nin aos hospitales, nin aos servicios de urgencias. Son necesarios cando nos enfermamos. Obviamente, entonces, é un conxunto de medidas que, reitero, e antes o dixen, non vou desdicirme, non son políticas dun ano, son políticas que teñen que ter, e aí é onde está a confluencia coa sociedade, coas forzas políticas, coas organizacións sindicales, é unha política de longo plazo, non é unha política dun ano nin de dous. Legislar correctamente na medida das competencias da comunidade autónoma, no sentido que falábamos antes, tamén. Intentar conseguir instalar ferramentas no territorio que nos permitan unha maior axilidade en canto a movilidade de terras, en canto a disposición desas terras para os nosos agricultores e nosos gandeiros. Poñer terras a disposición... Evidentemente. Máis terras a disposición da xente, entendo, non? Que sería unha... A disposición dos profesionales, a disposición dos gandeiros e non tanto da xente. Non se trata de, como dixen antes, solamente de vivir no rural, non? Sino ese titular que se escoita moitas veces, pero que posiblemente non escoitamos ben. Sino vivir do rural, vivir do sector primario. Seña este cal seña. Ou se non vives do sector primario, que podas ter actividade no sector primario. Esa agricultura a tempo parcial que tamén importante era. Pero claro, eso é fácil de decir, todo o que acabo de decir. É difícil e complexo de facer no territorio e na Galicia que temos todos. Que todos coñecemos a nosa Galicia, da igual onde vivamos. Creo que este escenario podemos compartir todos. Naide é ajeno a isto. Reitero, vivimos unha sociedade que non separa máis de unha ou dúas xeracións do noso rural. Moi poucos galegos poden pasar de dous xeracións de orixenes rurais. Nosos pais, nosos avós, mellor ali alguén con terceira xeración, pero non hai moitos. Temos todavía, se queres, o que consideramos o noso berce, o noso xeito de ser galegos, non? O noso rural, non? Todos nos opoñemos como exemplo do xeito de ser, non? O xeito de estar, incluso o xeito de pensar. Pero non se esquezamos, somos unha sociedade máis urbana do que nunca fomos. Somos unha sociedade que vive fundamentalmente nas cidades. Unha mentalidade, insisto, rural, pero parece que noutras partes nos esquecemos moi rápido, non? E falamos desde a barreira, e pensamos desde esa barreira que nos separa esa xeración. Reitero, ter o territorio xestionado é unha competencia de todos. Non podemos escudarnos en que é cousa do concello, en que é cousa de tal, cousa de tal. Non, é unha competencia transversal no territorio. Porque Galicia é un país de propietarios. Esa é a verdadeira anomalía. O 98% da terra en Galicia está en mans privadas. Se hai algo que sempre falamos de efectos diferenciais, en Galicia é eso. Non hai outro territorio en toda Europa que teña esa porcentaxe. En toda Europa. Non estou a falar de España. Estou a falar de toda Europa. Esa é a verdadeira, vamos a decir, anomalía. Vamos a chamarse anomalía cando non se xestiona. Eu non sou... Tamén maior ben cultural. Todos os galegos temos un anaco de Galicia. Pero se convirte nunha anomalía cando non asistinamos. Esa competencia transversal, esa competencia sobre o noso país, a temos cada galeguiño encima nosa. E non podemos renunciar a ela. Porque despois, evidentemente, as consecuencias as temos. Non solamente en un tema de lume, en tema de moitas cousas que subyacen o sector primario. Pero, volvendo a isto, o que falábamos, creo que estamos os tres dándole voltas ao mesmo argumento, que é xestión e xestión. A través dunha xestión forestal correcta, como ben dixo Jacobo, a través dunha xestión do territorio, da nosa sau, da nosa superficie agraria útil, non podemos seguir perdendo sau, non podemos seguir tendo terra agraria
tamais é un luxo que non se pode permitir, mas non máis alá do tema da complexidade que pode ter un lume forestal ou que teña continuidade de combustible nunha antiga terra agraria, é que realmente un país non se pode permitir ter un medio de producción parado. Non se pode permitir. Non hai prácticamente ningún país occidental, perdón por usar palabras coloquiais, como decía meu pai, que non estén cultivados hasta os cómaros. É dicir, calquera que circulemos, cando salimos, os galegos estamos por todo o mundo, cando circulamos por calquer país europeo, sales da capital, sales de Berlín, sales de París, sales de calquer, están xas cultivados hasta os cómaros, que decía meu pai. Non hai terra agraria abandonada. En eso somos unha anomalía, non podemos permitirnos ese luxo. Tamén desde o punto de vista non solamente da sostenibilidade, sino da riqueza do propio país. Bueno, o tema é moi amplo, pero voulles pedir, a modo de resumo, porque estamos xa pechando a conversa, cuestións moi concretas nas que se pode avanzar, algunha se apuntaba aquí tamén o director xeral, para afrontar ese reto, non, de ter o noso medio rural, o noso monte, o mellor xestionado posible. A ver, Jacobo. Pois un agricultor ou unha gandeira que hoxe teña 80 e pico anos, que vese o neto co robot de ordeño ou un dron volando, seguramente prendeu a manejar os bois co arado romano de pau, non? Nunha vida humana os cambios foron extraordinarios e os que empezan agora sabe Dios o que van a ver as innovacións daqui de cara ao futuro. Pero as innovacións non teñen que ser só técnicas. No noso caso tamén teñen que ser innovacións sociais. E nese sentido temos o noso principal obstáculo social. Bueno, son dous en realidad. Un é a demografía e o envellecemento da población, pero outro efectivamente é a tenencia da terra e a propiedade. Entón aí temos que buscar fórmulas no forestal para agrupar a xestión forestal. Non tanto a propiedade como a xestión, o que se fai no monte. Nese sentido, sí é verdad que hai iniciativas, pero que non están acabando de funcionar e de cuajar no noso medio rural, e temos que estudiar por qué e intentar buscar novas figuras e novos modelos que nos permitan facer esa agrupación da propiedade cara ao futuro e preparar ese escenario de lonsanía do propietario da súa propiedade e de falta de man de obra. Bueno, pues importante que apuntaba Jacobo. Félix, pues mira, si me pides a modo de resumen, te digo que a situación do medio rural desde o meu punto de vista é de preocupación, é certo, pero tamén de optimismo. E temos un traballo por facer que é fundamental, que é sensibilizar a opinión pública, aos ciudadanos no seu conxunto, do que supón e significa o medio rural. E hai que poñer e activar aqueles mecanismos que levamos dicindo desde hai moito tempo para evitar ese envellecemento da población, para buscar ese relevo xeneracional, para facer atractivo o medio rural no sentido de que se generen nas explotacións que existen no momento recursos e que se poda vivir dignamente do traballo, que se valoricen os produtos e que se paguen a súa xusta medida, que se cumpla a lei de cadena e que, por tanto, non se pague por debaixo de que costa producir el leite, carne, e que se manteñen ese tipo de explotacións, porque e para eso é fundamental que se activen servicios públicos de primeira para ciudadanos de primeira que viven no medio rural e que escapan necesariamente porque non só son as explotacións, é dicir, se pode diversificar, é dicir, pode vivir moitísima xente no medio rural, é dicir, agora co teletraballo, é dicir, si dotamos de servicios, si hai, en definitiva, medios de conexión a través de internet, de telefonía que funcione correctamente, podemos facer revivir de poucos lugares que de algún xeito consigan regenerar esa pérdida de núcleos de población. Temos que evitar que sigamos en esa línea, é dicir, eses 2.000 núcleos de población que están ahora mismo con 0 habitantes, eses 13.000 que están por debaixo de 10 habitantes e con unha edad moi avanzada, necesariamente hai que regenerarlos, e para regenerarlos hai que apostar con servicios, que obviamente non pode ser por lugares, pero que sí que se poden comarcalizar e que, por tanto, prestar servicios en sanidad, en educación, en todas aquelas cuestións que están demandando no medio rural e seguir evitando esa sangría de desaparición de explotacións no medio rural, de desaparición de persoas que viven no medio rural, de evitar ese envellecimento e de alguna forma que se regenere e que volvamos a conseguir eso por lo que estamos apostando moitos desde hai moito tempo. E conseguimos esa prevención dos lumes que tamén nos preocupan tanto. A modo de conclusión, Manuel. É que Félix dixo algo importante que nos salió aquí, que tamén suscribo. É dicir, que cada galego, cando vai ao seu supermercado ou onde queira e compra un litro de leite galega, está pagando un lume. Cando compra un queixo,
de Arzúa, ou un Tetilla, ou un San Simón, está pagando un lume. Cando compra un yogur, cando compra un kilo de ternera galega, está pagando un lume. Sei que sona unha frase bonita, pero non é así, creo que dixer. O comprar produto da terra é darlle valor ou a producción dese gandeiro que está facendo de bombeiro. Eso é algo que está na nosa man. Sei que parece un xesto simplemente afectivo, non? E non é así, non é certo. É dicir, vivimos nun mercado globalizado onde competimos os nosos labregos, os nosos agricultores gandeiros compiten con produtos de todo o mundo. E non só de Europa. E evidentemente, parece que solamente o factor precio é o factor a hora de vivir na sociedade, non? Ese producto de proximidade que se di agora, ¿no? Ese producto de por riba de unha maior calidade, porque é unha realidade. Galicia ten produccións de altísima calidade. É unha das ferramentas de loita contra o lume. Antes falábamos pues, de outros modelos que se fan en outras comunidades autónomas a través de gado extensivo, de desbroce adente, ¿no? Pero, sobre todo, eso tería un moito máis valor se ese produto ten un valor engadido que facilita que o gandeiro que fai ese tipo de produccións poida vivir delas. Non mal vivir, senón vivir delas. Entón, sí, evidentemente, a sociedade ten coparticipación máis alá da xestión, que falábamos antes, que é onde poníamos o acento, das súas propiedades, senón tamén o xeito de estar, o xeito de consumir, que non é algo menor, non? E afecta, evidentemente, as produccións desta esquina de Europa que se chama Galicia, donde non sempre é fácil producir con unhas pola propia xeito de estar, a tenencia da terra ou o tamaño das explotacións, como ben decía tamén Félix, producir coa mesma rendibilidade que noutras partes de Europa. E os galegos temos que ser conscientes de que cada xesto que facamos cando vamos ao supermercado é apagar o lumen neste país. E logo, por outra parte, sen entrar en profundidades, evidentemente, dentro da capacidade normativa que ten a Xunta de Galicia, creo que o camiño se empezou a seguir xa anos, ten que persistir e temos que, de un xeito claro, abondar na xestión conxunta das propiedades forestales, porque son unha realidade que non vai cambiar, xa o dixo Jacobo, unha xestión silvícola máis correcta dos nosos montes e ferramentas vinculadas ao mundo das estruturas agrarias. De un xeito claro, as que temos agora, as clásicas, ou concentración parcelaria, que se engadiron agora os polígonos agroforestais, os polígonos agrarios, que teñen todavía moito percorrido, son ferramentas estruturais que leva tempo poñer en marcha, sobre todo que calen na ciudadanía, e abundar, afondar nesa senda, non queda outra, porque, como dixemos antes, o problema fundamental é de xestión no territorio, eso necesitamos facilitar que a xente viva ben con produccións agrarias, e facilitar que o medio de producción que a terra este a disposición dos que están dispostos a traballar. Bueno, pois moitas cousas interesantes de futuro das que seguiremos falando. Gustábame esa apelación tamén ao conxunto dos galegos, non? Ese xesto sinxelo que todos podemos facer, non? No noso día a día de ir ao supermercado, ir ao mercado, a Praza de Abastos, ao mercar un queixo galego ou tenreira galega, produtos dos nosos gandeiros, nosos agricultores, podemos xuntar nun ano e ver como está a situación, como se vai avanzando nesa defensa do monte, pero agradezo esa charla moi instructiva e con moitas cuestións que creo que son moi interesantes e bueno, que hai que abordarse ou sí, empezando por ese cambio de mentalidade que todos temos que ter como sociedade. Grazas aos tres, a Manuel Rodríguez, a Jacobo Feijoa, a Félix Porto, grazas aos tres, moitísimas grazas polo seu tamén traballo impagable para visibilizar todas estas cuestións. Agradecemos que se sumaran tamén ao noso foro del Correo Gallego e convidámonos a unha nova xuntanza, non? Por que non? Para seguir falando destas cuestións que nos afectan a todos. Aí estaremos. Moi ben. Moitísimas grazas. A vos. Se pode ser. Ojalá podamos estar todos de truva. Ojalá que sí. Gracias a todos por seguirnos. Un día más. Muy buenos días.